NoFence es una tecnología que permite manejar a los animales sin necesidad de vallados físicos. Lo que eso implica es un ahorro de costes importante, ya sea en instalación o mantenimiento de esos vallados físicos, como también en su costo operativo. Al mismo tiempo permite ahorrar tiempo en dicha instalación y tener una tranquilidad en el manejo. Comenzó en Noruega y hoy por hoy opera en 5 países. La sede principal está en Noruega, tiene una sede en Estados Unidos, en España y en Reino Unido, que opera también el mercado irlandés. A nosa explotación está na Comunidade de Montes de Vincios. Temos unha superficie de 678 hectáreas que no ano 2017 arderon nun 80%, arderon 500 hectáreas. O gando que introducimos nestas zonas que pensamos que é máis axeitado nesta primeira fase é a vaca cachena e a cabra tendendo hacia a cabra galega. A tecnología que ten o collar virtual, neste caso nos traballamos con NoFence, é unha tecnoloxía que nos permite manexar desde o móvil o gando. Nos permite traballar intensamente sobre parcelas que nos queremos controlar, ben sexa para aproveitar máis o pasto, ben sexa para limitar mato, ben sexa para facer un emprego rotacional. E non temos que vir aquí, podemos facelo desde o móvil, é unha ventaxe altísima, pero que ademais nos dá tamén datos sobre cada animal, sobre a intensidade de traballo nas parcelas. A nos aporta, máis que nada, facilidade no traballo diario. Eso tradúcese en reducción de costos. A mellora inmediata que vimos foi que non necesitábamos estar aquí para movelos, que podíamos controlar máis os sitios onde están a pastar, que eso é fundamental. Están pastando nun sitio, non queremos que traballen nese sitio hasta un punto, os movemos desde o móvil, directamente os movemos. O sea, reducimos o tempo de traballo físico das persoas. O que trouxo foi comodidade na xestión e seguridade tamén na xestión, porque sabemos que os animais están onde están, os temos localizados, sabemos que non van escapar de aí.